¿Qué tal? Muy buenas tardes, ¿cómo están? Bienvenidos un día más a Espacio Abierto, en el que eh, un, un programa en el que hablamos de muchos temas, variadísimos temas acerca de la actualidad de Ferrol y su comarca, y hoy vamos a centrarnos en dos aspectos pues importantes, ¿no? en el día a día y también en el futuro. De nuestro entorno. Me estoy refiriendo a los temas del medio ambiente y también la, la ecología. Hoy tenemos con nosotros para hablar de esos temas al presidente en la delegación de Ferrol de la Asociación para la Defensa Ecológica de Galicia, Nés López. Nés, muy buenas tardes y bienvenido a Espacio Abierto, aquí en Televisión de Ferrol. Buenas tardes, encantado de estar aquí para transmitir a la gente esas preocupaciones de nuestra asociación. Bueno, una asociación que un poco para que conozca la, la gente quién integra no, a ADEGA. Pois, a Dega integra todo tipo de persoas a nivel particular. É unha asociación ecoloxista xa con 37 anos de historia. Foi fundada no ano 76 e dende aquela inentu pois vimos desenvolvendo actividades de defensa medioambiental e de, digamos, divulgazón dos valores ambientais que se dan aquí neste recuncho europeo chamado Galiza. Bueno, me hablas de 37 años de historia, por tanto una trayectoria larguísima. Yo no sé si los objetivos o las actividades de ADEGA han cambiado a lo largo de tanto tiempo, porque 37 años pues dan para bastante, ¿no? Sí, dan para bastante, sobre todo pola grande problemática ambiental que padecemos aquí en, en Galiza non? Eh, Evidentemente as objetivas eh, segue sendo a mesma non? a defensa ambiental e a promoción dos valores ambientais de, de Galiza e a consciencia da, zonda da poboazón e, e evidentemente o que vai mudando co tempo pois son as problemáticas eh, puntuais non? A Dega comezou a finais dos 70 e principios dos 80 con aquelas movilizazóns contra do Berquido na atlántica dos residuos nucleares europeus Eh, pois eh tamén contra aquela pretendida central nuclear eh, en Xove eh, e en moitas outras problemáticas e evidentemente conforme iban aparecendo novas amiazas ambientais pois aí estábamos a xente da Dega ou estaba outra xente da Dega porque me comporei eh, algo máis tarde pois sí. para pois para defender eh, o noso patrimonio natural Bueno, y hablando de defender a ti te toca defender eh, Ferrol y su entorno. Eh, actualmente, ¿qué problemas veis desde adega aquí en, en Ferrol y en el entorno, no? Pois a problemática é bastante grande, non? Eh, a comarca de Ferrolos o ser unha comarca costeira, eh, tamén con grande presenza de, de ríos e regatos, eh, pois son as zonas pois, de floresta bastante importantes, como poda ser as fragas do home, pois ten é, diversas eh, problemáticas, non? Unha cuestión fundamental que nos preocupa bastante a delegazón de aquí, que puntualizar que é unha delegazón bastante ampla, non? A nosa delegazón colle dende de Miño até Ortegal, como comprendedes, pois, uh -huh. claro, sendo formada por xente voluntaria, aquí na delegazón ninguén está cobrando por facer o traballo, embora na delegazón nacional en Compostela xe que hai xente asalariada e que fai traballo incluso que que recolle as problemáticas desta, desta comarca, pois pois iso, decir, non non damos resposta a todo, mas como dicía, pois unha das problemáticas fundamentais é a da Ría de Ferrol polo que supón, non de deterioro ambiental e tamén de de falta de recursos económicos para un sector que poderia ser tanto o máis importante que mesmo o sector naval. Falamos do sector marisqueiro, non? Sí. Bueno, hablas de saneamento da ría, un objetivo... Eh, que se plantean también pues, los diferentes gobiernos, ¿no? tanto local como el autonómico y el central, Que esperanza se tiene desde ADEGA de que pues, se trabaje de verdad y se progrese en los próximos años porque la ría esté saneada? ¿no? Eh, sinceramente, esperanza ninguna. En si realmente, o poco que se fixo até agora se fixo, é eh, por la demanda social que hay, eh, centrada sobre todo alrededor do, do sector marisqueiro, eh, vistos vistos se repasamos as hemerotecas dende hai xa logo 30 anos vemos que se van incumplindo ano tras ano as promesas non? xa aí atrás eh, iba a ser para o 2011 cando se en funcionamento a depuradora desta parte norte da ría de Ferrol pois vemos que a 2013 ainda non hai perspectiva de que estén en sequer para, para o ano que ven e dende logo a esperanza na no goberno municipal eh no goberno autonómico, no goberno do estado, pois pues, é eh, nula polo por, por cuestións de de da de demostración que le van feito nestas últimas décadas de falta de compromiso total e absoluto con a depuración da Ría de Ferrol. E hablabas antes de tu de bueno, tu preocupación e la preocupación de Adega sí. por el futuro del sector marisquero, ¿no? sí. Un sector que económicamente, pois, pues, si se cuida pode resultar beneficioso para a comarca e pois pues, por ende para Galicia, non? Sí, sí, evidentemente, porque estamos falando dun sector eh, extrativo que se fundamenta nun recurso renovável, non? Tanto que se fala, ás veces, a nivel enerxético, simplemente, de recursos renováveis, eh, podemos falar tamén, pois, do, da alimentación, non? É dicir, calquer cultivo agrícola é sempre un cultivo renovável, eh, no, no mar igual, se se fai dende dunha perspectiva, eh, non excesivamente extractiva, tendo en conta que eses, eses recursos, non eses eh, moluscos e eh, peixes que hai no mare, pois lle leva un tempo repoñer esas poboazóns que as persoas extremos para o noso consumo. E evidentemente é renovável porque hai que renovar, é dicir, comer non podemos deixar de de comer, non? E realmente temos que procurar que a comida pois sexa eh de unha produción o máis próxima posible, embora pois podamos importar algo de comida, pero o fundamental é maiormente comer o que producimos eh, ao noso carón. Agora mesmo Galiza está importando redor do 85% do que comemos, quer dizer que se pasado mañá pasa algún problema grave ou unha greve de transportes ou o que sexa, os supermercados en poucos días ou poucas semanas quedarían baleiros e non teríamos para comer porque é algo que se foi abandonando eh, pouco a pouco nas últimas décadas a produción alimentar. Non? Falábamos antes dese gran proxecto eh, de saneamento de la ría que se está... Llevando a cabo desde diferentes administraciones, y hay otro proyecto que pues, quizás eh, repercuta ¿no? en, este, en este problema, en el desaliento de la ría. Me estoy refiriendo a la conexión ferroviaria al puerto exterior. ¿Cuál es la postura de, de ADEGA respecto a este proyecto? pois eh, a delegación de Adega e Adega a nivel nacional pois somos totalmente contrarias e contrarios pois a este trazado sul proposto polo Ministerio para o camiño de ferro ao porto exterior. Somos eh, contrarios a ese proxecto polo que supón, eh, en primeiro lugar, de consolidación do, do porto carboeiro, que xa algo que xa re, reclamamos por varias veces, que se eliminara, porque agora non ten esa objetiva para que foi construído. Xa non fomos partidarios nos primeiros momentos cando se construí, e cando se ampliou o recheo, e menos agora queremos que se consolide ese recheo, porque é determinante na degradación ambiental da enxeada da malata, non? Esa barreira da, para a eh, circulación de augas, e, eh, polo tanto, para evitar esa acumulación de, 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 de mougade de, de lodos ne, na enxeada da malata, e eh, o, o camiño de ferro ao porto exterior, tal como está proxetado, non? Agora mesmo con na máis nese tramo de 300 metros que hai libres dentro do Porto Cabroeiro até a cabana con cinco piares que dificultarían máis aínda a circulación de auga e, polo tanto, a eliminación de, deses aportes tanto orgánicos do, do saneamento que chegan ás diferentes tubaxes aí na Malata, como do arrastre do, do río do Carballo Mouro e da, do río da Sardiña, pois eh, consideramos que non sería, non sería o trazado máis aceitado. O Ministerio terá que estudar outras alternativas que teñen, que teñan menos impacto ambiental e, sobre todo, tamén facer un chamado a que xente tome consciencia de realmente cal pode ser o futuro desa de zona da ría. Non? Se realmente se leva adiante esa construción, pois pues supoñera, non vamos dizer a morte, porque, por sorte, a natureza é bastante agradecida e onde nos parece que está morto, pois pues algo de vida sempre queda, mas que sexa a zona máis, máis degradada, mas, dende logo, a biodiversidade xa bastante diminuída en estas últimas décadas, pero a pouca biodiversidade que agora na enxada da malata pues, se vería bastante reducida. ¿Crees que se pode progresar sin dañar o medio ambiente? O por lo menos sin dañarlo eh, de unha forma pues, eh, importante. Bueno, o de progreso é un conceito bastante relativo, sí. non? Eh, o que hai é, digamos, que millorar algunhas cuestións. Eu evidentemente progreso non o entendo como entende a maioría, digamos, da clase política, é unha grande parte da poboazón como asfaltar camiños, eh iluminar todo canto lugar público, a e, sobre todo, pois, eh, rechear eh, os ríos, construir paseos eh, fluviais eh, con cemento, iso non é progreso, iso é un atraso bastante grande, e ben se ve, non, con todas estas prácticas levadas nas, a, adiante en Galiza, xa dende a bastantes décadas, pois vemos que a riqueza ambiental que tiñamos ou que podíamos desfrutar e, e, xa non vou dicer hai 60 anos, senón simplemente hai 30 anos, pois vixo é bastante degradada precisamente por ese tipo de suposto progreso, que ao final o que se demostra que non é un progreso, porque estamos coartando o noso desenvolvimento futuro. Non? Sim.